Hola a todos y a todas. Hoy vamos a enseñaros a hacer unas bolinhas de Nutella, más conocidas como K-Pops, de agradable sabor. Sin más dilación, vamos a comenzar. Para esta receta necesitaremos los siguientes ingredientes: 6 magdalenas, Oreo, queso cremoso, Nutella, virutiñas de cores, améndoas e nubes de azucre, un bol e una paleta para a mistura. Luego, para a decoración, podedes usar o que vos queirades. Eu neste caso decidí usar un lazo. Agora comezaremos coa elaboración. Primeiro temos que desmenuzar en anacos as 6 magdalenas e xuntala co queixo cremoso para que lle quede unha masa consistente. Por outro lado, aplastamos os biscoitos de Oreo e engadímolos á masa preparada previamente. Logo, botaremos 3 culleradas de Nutella, que é o protagonista da receita. De seguido, vamos coller pequenas porcións de masa e vamos a dar forma de esfera, poñéndolle no medio un pouquiño de madeira. Agora, só quedará decorar as boliñas ao teu gusto. Neste caso, nos eleiximos envolver a superficie con virutiñas de cores, améndoas e nubes. Finalmente, decoramos o pouiño cun fermoso lazo. E este é o resultado final.